fago é recoller manualmente e intentando que sexa na zona intermareal. Ademais, intento quitarlle todas as algas que podo e máis a area, para non levala pa casa. Trato de levar comigo tan só o que non pertence a este lugar e non é biodegradable, como os plásticos en todas as súas formas e cores. Nila sabe que debemos apañar botellas, pero que os paus fican na praia, así como as cunchas, a area, as algas e o que alí pertence. Despois, unha vez acabo de recoller lixo, busco un recuncho no mar que estea protegido. E alí, a man, e axudándome do cubiño que teño con furados, vou limpando pouco a pouco todo o lixo recollido, evitando de novo levar a area, algas e outros residuos orgánicos para a casa. Unha vez teño o lixo recollido, o que fago é metelo todo nos 2 cubos con este tamén, que xa lle filtrei a area na propia praia para traer a mínima posible, e bueno, meto na ducha comigo cando me vou duchar. O lavado en auga doce dos cabos, a propia auga de ducharme eu. Quizais a alguén lle dé un pouco de rollo, pero eu creo que é bon aproveitar a auga de nos ducharnos. E despois xa lle darei o lavado máis tarde, desinfección e lavado un pouquiño máis intenso. Ademais, se algo ten algas pegadas ou verdín ou algo, teño na ducha un cepillo recollido da praia, de feito, fai tempo que utilizo para quitarlle o máis groso. Unha vez retirada a auga de lavar na ducha xa con auga limpa, enchemos un pouco un capacho, pode ser auga de fregar algo que estivera máis ou menos limpio, de fora da lavadora, pero xa non de ducharme. Cun pouco de xabón, neste caso caseiro, e deixámolo disolver. Xa lle botei un pouco antes, por iso non estou agardando. E cando estamos así, volvemos a utilizar o cepilliño ou un cepillo de dentes vello, eu xa teño este, que utilizo para iso, para frotar. Fixadevos, podía ter utilizado este cepillo que recollín da praia xa. Isto deixaría ao repouso e despois poño a secar ao sol. Os raios ultravioleta son uns magníficos desinfectantes. Non precisamos utilizar nada artificial ou que consuma enerxía. Directamente empregaremos a enerxía do sol. Os que son plásticos así, gardos porque tendos do tendal con as pinzas. Queridísimo. Pasa, veña, que estamos secando cabos. E agora que xa está seco, apaño o que é para o contenedor de reciclaxe, o que non vou utilizar, como isto, para botalo no contenedor amarelo. Mándalo a reciclar e o resto clasifico segundo o uso que lle vai a eu dar. Cada un de vos, pois, que clasifique como queira. Listo!